Un dos poucos festivais que sobreviviu á pandemia foi o de Revenidas. O festival tan vencellado á súa terra de Vilaxoán regresa outro ano máis adaptándose á situación sanitaria, pero mantendo a súa esencia. Dende o 9 ao 12 de setembro, máis de 15 artistas actuarán nos escenarios de Revenidas. Vamos a ter un cartel moi de Revenidas, onde estarán o mellor da música galega, pasando por Tanxueiras, Xavier Díaz, Guadi Galego, Laura Lamontás, a Banda da Loba, un cartel moi poderoso para os tempos de pandemia, apostando moito polo local, sen esquecerse de artistas como Pauliña ou os Terribles da Arousa. O festival non poderá contar coa súa tradicional sardiñada nin coa zona da acampada, pero non faltarán as actividades que unen a música, a cultura e a súa vila. Iniciativas como o roteiro por Vilaxoán ou as viaxes en barco pola ría. A organización demostra o cariño por esta terra en actividades como esta, tamén nas visitas bateas a bordo do Chasula. A cultura mariñeira e as tradicións de Vilaxoán están moi presentes en toda a programación e ademais que dicir do que significa a música en Vilaxoán. Revenidas contará este ano con 3 escenarios diferentes. Neles actuarán unha gran variedade de artistas con música en galego e cunha ampla presenza feminina. Porque tamén os músicos, os artistas, tamén levan, como digo, 18 meses nunha situación moi complicada, tamén tiveron que reinventarse, buscar espazos para mostrar a súa arte, e os festivais de música tamén cumplen esa misión. Tamén son un espazo perfecto para que os artistas galegos poidan mostrar a súa arte. Moitas dos grupos que van a traer música a Vilaxoán son mulleres. Son esas grandes bandas, esos grandes grupos de mulleres galegas que están ocupando o centro da música. O festival estará adaptado para cumplir con todas as garantías sanitarias. Como referencia, o Revenidas aválase na celebración do pasado ano, unha edición que se presentou con moitas críticas, pero que a súa vez foi das pioneiras que demostrou que a cultura é segura. A cultura é segura. O dixemos o ano pasado e o volvemos a decir agora. A cultura é totalmente segura. E máis, cando unha organización se esmera durante todo un ano marcar eses protocolos. Adaptándose á situación, o festival só porá en venda 1.500 entradas que xa están preto de esgotarse. Ademais, o Revenidas tamén se presenta como un festival ecolóxico cumprindo coa Axenda 2030 e igualitario, cuxo plan de igualdade elaborarase en colaboración co Soño de Lilith. A presentación do Revenidas estivo á altura do festival con música en directo de Pauliña e unha mostra de arte urbana a cargo do grafitero Ras.